O adverbio é unha categoría de palabra indeclinable, é dicir, non ten variacións, o que nos vai facilitar que a atopemos no dicionario. Os adverbios de modo adoitan recoñecerse facilmente pola súa terminación en os. Por exemplo, temos dicaios, xustamente, sofós, sabiamente. Estas terminacións obtéñense cambiando o xenitivo plural do adxetivo por esa terminación. Dicaion, xenitivo plural, dicaios, adverbio, sofón, xenitivo plural, sofós, adverbio. Ás veces aparecen tamén como un acusativo ou dativo do adxetivo correspondente, por exemplo, esfodra, violentamente, vía, por forza. Os adverbios de lugar adoitan presentar terminacións como u, lugar onde, se, lugar cara onde, cen, lugar de onde, por exemplo, autú, no mesmo lugar, e que hice cara alí, e que hicen de alí. En canto aos adverbios de negación, os dous adverbios de negación máis comuns son u e me. O adverbio u utilízase principalmente para negar feitos e realidades obxectivas. Por exemplo, u grafo significa non escribo. U pode tomar formas alternativas, como uc, ante vogal, e ug, ante espírito áspero. Por exemplo, u grafei, non escribe, uc egei, non ten, ug histatai, non está de pé. Doutra banda, me úsase en contextos máis subxetivos ou dependentes, como prohibicións, desexos, temores, dúbidas e en oracións subordinadas. Me caceudes, non durmas.